deporte, porque é moi importante para a nosa saúde. Pero estou un pouco cansa e teño maniotas por todo o corpo. Creo que vou a chamar a Curro para ver se pode axudarme. Hola, Curro, que tal? Pois aquí, dándolle voltas ao aparato locomotor. Pois diso che quería falar. É que onde fun a correr e hoxe tamén teño un montón de maniotas. Case que non podo moverme. Quería pedirche un favor e que me axudes co tema dos músculos. Como non, Pancha? Vouche axudar e facer uns esquemiñas para que teñas todo claro, vale? Moi ben, pois comecemos. Pois imos. Comecemos dicindo que os músculos forman parte do aparato locomotor, cos osos. Os músculos permiten mover o esqueleto e os submúsculos tamén permiten mover e darlle forza cando queremos agarrar algo moi forte, moi forte, moi forte. Os músculos están suxeitos aos osos polos tendóns. É como se fora un arco. Son os que tiran dos osos para producir o movimento. Como funcionan os músculos? Pois contraense e reláxanse. Cando se contraen, acúrtanse e engordan, como nesta foto dun bíceps. Vedes? Temos 600 músculos. E na cara un montón deles tamén, pero non vos preocupedes, non vamos a mirar todos, Pois comecemos a nomear os músculos máis importantes. Pola parte dianteira do noso corpo. Empezamos por arriba. Na cabeza, temos o frontal que axuda a levantar as cellas. Tamén temos o temporal, que axuda a mover a mandíbula. No tronco temos o peitoral, que move os brazos cara adiante e o abdominal, que ademais de protexer os órganos vitais, tamén nos permite facer abdominais. Nos brazos temos os bíceps, que flexionan os brazos, e nas pernas os cuádriceps, que os estiran. E agora imos cos músculos que temos pola parte traseira do noso corpo. O trapecio. O trapecio levanta o ombro. O deltoide, que levanta o brazo cara adiante e cara atrás. E no brazo temos o tríceps, que é o músculo antagonista do bíceps. Antagonista, é dicir, que fai o movimento contrario ao outro. Recordades? O bíceps flexionaba o brazo, pois o tríceps estira o brazo. Bíceps, tríceps. E tamén temos o dorsal ancho que move o brazo cara atrás. E o glúteo, que está no traseiro, e que move o fémur. O bíceps femoral, que está na perna e que a flexiona. E por último temos o xemelgo, que levanta o talón. E agora, uns conselliños para coidar o noso aparato locomotor. Debedes facer deporte para manter un bo estado os teus músculos. Comer de todo e dormir, que é moi importante para ter unha boa saúde. Ademais, debedes sentarvos ben na clase. Xa sabedes como sempre vos din os mestres. O lombo apoiado nas cadeiras. E non debedes de facer movimentos moi bruscos ou exercicios tamén moi fortes que che poidan marcar ou facer algunha lesión. Porque hai moitos tipos de lesións. As fracturas. Lembrades o que lle pasou a Pancha? Que rompeu un brazo? Pois é cando un oso rompe. Tamén hai escordaduras, que son cando se esgazan ou alongan demasiado os ligamentos das articulacións. E por último, as luxacións, que son como as escordaduras, pero que ademais os osos quedan fora do sitio. Como por exemplo cando torces un pé. Pois ata aquí este vídeo sobre os músculos. Supoño que vos gustou. Veña, pois despedímonos se che parece, xa saben os nosos amigos. Se vos gustou, dadelle a gústame. Quedoume todo ben clariño, Curro. Chao, churruscos. Vale, pois ata a próxima, guapis.